como para non ter relevancia e para non ter unha área específica que se dedica ao cuidado, a botar unha man, a coñecer as circunstancias que derivan do mar para poder melloralas e para poder potencialas. Ahora falaremos de todo elo, pero antes vou recibir tamén a outro edil que leva varias áreas, entre elas a de festas, turismo, novas tecnoloxías, terceiro tenente de alcalde e algo segundo, vale, xa lle quitaba eu méritos. Algo máis no Concello de Ribeira? Novas tecnoloxías. Novas tecnoloxías. Bueno, ele é Fran Suárez Puerta. Fran, moi bons días tamén. Moi bons días. Tócache repartir áreas tamén importantísimas, sobre todo esta de festas de cara ao verán, aínda que hai festas durante todo o ano, turismo, que tamén un punto forte do Barbanza en xeral, pero de Ribeira en particular, e novas tecnoloxías que hai que estar ao tanto de todo isto. Sí, non se aburre, concelleiro? Non, é complicado aburrirse, ademais, bueno, temos a intención de intentar que o turismo se desestacionalice, polo tanto, xa non só é no verán, sino cada vez estamos metendo máis carga durante o resto do ano, polo tanto, rara vez me aburro. Empezamos agora, xa en breve, xa comenzamos con festas en Carreira, que é unhas parroquias de Ribeira, seguimos con Artes, temos agora o San Xoán en Palmeira, que é un referente dentro de toda a comarca, vamos a estar todo verán, que non vai haber un segundo de respiro. Bueno, antes de nada, antes de pasar de falar das áreas de cada un e de todo o que me teñas que contar, hai un tripartito en Ribeira. Bueno, son tres, BNG, PSOE e o PBI, que é o Partido de Barbanza Independente. Partido Barbanza Independiente. Estamos na mitad da legislatura. Como vai ese tripartito? Falamos de política e depois xa falamos de xestión, veña. Ben, é unha situación que viña, unha necesidade que tiña Ribeira, porque levábamos cerca de 32 anos, 36, de un goberno continuado do Partido Popular, que necesitaba unha renovación, e esa renovación ven da man dos tres partidos, que chegamos a un acordo, posturas distintas no máis básico, pero que, sin embargo, nos sentamos, falamos, como calquera veciño, a necesidade fai que nos entendamos, e a base de eso mismo, de traballar e entendernos entre nós, o día a día vai sendo adiante, como é máis importante de todo. A alcaldía ostenta o BNG, ten a mesma impresión? Funciona ben no Ecuador deste mandato, este tripartito en Ribeira? Como dicía o meu compañeiro Fran, somos tres partidos con ideas distintas, pero sempre temos que chegar ao Porto con as ideas os nosos veciños, ao final, ao cabo, foron os que nos votaron, que pediron ese cambio, e nós non podemos fallar esa xente. Temos que estar todos os días pendentes de todo o que se poda facer. O equipo de goberno é sólido, estamos contentos co goberno que hai en Ribeira. Que destacarían destes 2 anos? Así, dese traballo que se fixo, do que son conscientes, quizáis non nas vosas áreas, pero ao final é un traballo de equipo, un traballo moi transversal, o que se fai na institución local. Eu digo eso, escoitar a xente, se deu unha volta no que é a forma de traballar desde o goberno, e estamos poñendo por diante aos veciños, escoitando as súas demandas en todos os sectores, tanto sea en mar, incluso turismo, que pode ser un área que igual aos veciños pode parecer que non lles afecta tanto, pero sin embargo o feedback que nos dan telos a eles como un emisor para toda a xente que recibe Ribeira, ou servicios, as necesidades dos veciños no día a día, poñelas por diante, para non ser algo que temos que resaltar. Ribeira, xa digo, necesitaba este cambio, e pola miña parte, o Partido Socialista está moi contento de poder ser parte desta evolución que tuvo Ribeira, porque estábamos quedando anclados económicamente, se estaba notando un lastre dentro do que é Ribeira, que xa se ven negocios que florecen e están aparecendo moita máis vida dentro do día a día de Ribeira, non só no centro, sino en todas as parroquias. Fernando, que destacaría destes 2 anos? Non sei se proxectos, idea, forma de traballar, que destaca? O que destaco destes tres partidos que estamos formando o goberno ahora mismo, que estamos nos reunindo polas parroquias, cada parroquia por parroquia do que son do Concello de Ribeira, e falando cos veciños o que necesita, estamos chegando a todos os acordos que podamos chegar na medida do posible, pero todo o que estamos facendo, eu penso que é un traballo bastante bo dentro do Partido Barbanza Independiente, todo o que levamos, o que cando foi na presentación en campaña, estamos facendo o noso planteamento, tanto o Partido o PSOE como o BNG, todo o que se prometeu, vamos facendo pouco a pouco, na medida do posible. Non podemos mañán facer unha catedral en Ribeira, porque temos que ir pouco a pouco. O BNG, o PSOE, con unhas estructuras pois máis definidas, o PBI, que estructura ten, cando nacía,
que hai detrás, que ideoloxía, como me pode definir este partido? É un partido que foi fundado na pasada legislatura, un partido feito de Vicente Mariño, acompañado ca súa segunda Herminia Pouso, un partido firme que tiñan as súas ideas totales, viñan de outros partidos do Partido Popular, estaban moito tempo no goberno e xa sabían do que estaban na política. É unha decisión xente descontenta, Sí. digámoslo así, co Partido Popular da última etapa, digamos. Sí, tuveron as súas cousas, non estaban a gusto, e foronse. A día de hoxe formouse este partido temos 5 concelleiros, tantos como o BNG, somos 11 no goberno, 5 de cada, e o goberno está firme ahora mismo. Bueno, pois esta é a situación. Máis diálogo, quizáis, que había en décadas pasadas, grazas a este tripartito, un tripartito que, sen a presencia do BNG, os outras dúas patas din que funciona e que hai continuidade de cara ao 2027. Que temos para contar? Que novidades hai aí dende a Concellería do Mar? Incluso penso que pode haber algunha primicia aquí para os ointes de Radio Líder, cousa que lle agradezo, Fernando. Bueno, pois hoxe que estamos aquí, vamos a anunciar que é a Festa da Navalla. Vamos aquí a anunciar a Festa da Navalla, que é o 10 de agosto en Aguiño. Un domingo bonito para estar ali. Unha festa, unha navalla que son colledas nas concesións de Aguiño, unha navalla de calidad espectacular, e para servir aos nosos veciños e todos que nos queran visitar. O 10 de agosto. O 10 de agosto ali estaremos. Non estaba anunciada a data, xa está anunciando aquí o concelleiro. E temos outra máis, se queremos anunciar, estamos de festa. Por favor. De paso que estamos para anunciar, pois vamos a anunciar. Pois tamén temos o 27 de xullo a Festa do Percebe, a festa máis importante de gastronomía, creo, de todo Galicia. O 27 de xullo abrirán ás 12 da mañán as portas na Alonso de Aguiño e ali estamos todos que queramos, O sea, 27, invitados. 27 de xullo, 10 de agosto, Percebes por un lado, Navalla polo outro. Sempre. Que produto. Espectacular. Vamos nunha zona de norte que vamos a abrir o 10 deste mes de junio, é un percebe de calidad na zona de Corrubedo, susto para esa festa do percebe. Son dúas celebracións que se xuntan a outras moitas en outros eidos, pero estas que veñen do mar ese produto recoñecido e de prestixio. Que outro día lía por aquí unhas noticias de que o cambio climático está mudando moito, como está afectando o noso mar, as nosas rías e demais. Está preocupando o sector do mar todo o que está acontecendo? Temos unha preocupación real? Temos perda da nosa identidade gastronómica a través do marisco e do mar? Ou non é tal? O cambio climático está aí á vista, vese, notase, pero a día de hoxe, a miña forma de pensar, tal como estamos traballando ahora, por exemplo, nós, o que é a Cofradía de Aguiño, que eu tamén pertenezco á Cofradía de Aguiño, na zona de Zálvora estamos traballando ao marisqueo, tanto a Meixa Babosa como a Rubia. Polos terrenos que están vindo arriba, eu vexo que parece que quer recuperar. Parece que se recuperar, porque no rastro, no raño que lle chamamos nós, vese que ven varios tamaños. Cando veñen varios tamaños significa que non só ven a grande, claro, que ven a mediana, ven a máis pequeniña. Eso significa que parece que vai o ecosistema vai funcionando. E aparte deso, vexo que esas temperaturas de agua xa non están quentes tanto como antes, pero bueno, eu confío que isto se vai levantando porque vivimos moita xente do marisqueo. Ribeira ten 3 cofradías, ten Palmeira, ten Ribeira e ten Aguiño. Son moi importantes, vive moita xente do mar, como dicen antes, vivimos directamente o 30%, sin indirectamente é o porto de Ribeira máis importante que hai. Que necesidades, que lle traslada a xente do sector, vostede que tamén está nese entramado, de que reclaman da institución local? Ten ferramentas un concello como de Ribeira para poder mudar as cousas para mellor? Ou depende de outras institucións? Como levamos a pleno este goberno dos 3 partidos, que está aquí o meu compañero, que tamén falamos, unha moción presentada pedíanos que eses haches que se fixeran canto máis en concellos millor por esa cría que temos, que necesitamos esa cría para sementar os bancos marisqueiros, canto máis se poda sementar, está claro que o marisqueo pode ir avante. A día de hoxe non está moi ben, está claro, que da vida que temos, que hai uns precios moi bons, elevados, é o que pode axudar a levantar un pouquiño.
eses gaches axudarían a poder sementar todos os o que son os bancos marisqueiros, tanto estou falando de Ribeira como Boiro, como toda a ría. Sí, Ao final, o que é a Galicia, vivimos do marisqueo, do mar, deso todo. Sí, é necesario manter e coidar a ría, por exemplo, macroproxectos como que se pretende facer de Altri poden chegar a ser unha destrucción e unha hecatombe, todo para a ría de Arousa, especialmente para o sector do mar, que se planta unha fábrica de esa magnitud empeza a ter calquer tipo de fallo e fai un vertido, pode ser unha hecatombe para todo o sector do mar. Si ahora mesmo estamos tendo en conta que hai un descenso no que son as ratios de captura, que despois, se pode compensar, como dicía o meu compañeiro, cos precios, claro, a falta de produto aumenta o precio, entonces fai que o traballador poda máis ou menos manter esos precios, pero a realidade é que está descendendo esa captura. Se necesita invertir e se necesita recuperar a ría. Hai que pensar que é o principal motor económico da nosa zona. Multitudinaria, protesta non hai moito na zona do Barbanza, con milleiros e milleiros de persoas que ali berraron ben forte al trinón. Falaba de dúas citas que xa temos data, atención, ointes de Radio Líder, xa un paso por diante, sobre todo os veciños que lle apeteza disfrutar do Percebe, o 27 de xuño, o Festa do Navalla, o 10 de agosto, dúas citas para chegarnos ao Concello de Ribeira, pero como festeixos chega un verán potente, non? Entendo, conselleiro. Temos un verán potente, xa por diante, xa adiantamos que vamos a ter actuacións de Hueco, que vai a vir nas festas de verán, que xa se anunciou, igual que vamos a ter a Galician Army, que acaban de estar actuando aquí no Son do Camiño e actúan na maioría dos festivales, son uns DJs e produtores galegos de primerísimo nivel, e van a estar actuando un detrás do outro, xa vamos a ter unha noite o venres das festas que vai a ser impresionante. Espera, abro paréntesi, os xoves que ven estarán na radio, aquí Galician Army. Pecho paréntesi. Aproveitaremos para escoitalos porque son ferventes seguidores, encántame todo o que fan, e ademais deles tamén que na patrona vai a tocar Kiko Veneno, que tamén é un artista referente nacional que vai a vir a Ribeira facer un concierto. Acaba de sacar onte un disco co G5, co grupo que ten el con máis artistas. Podo dar tamén como adianto que tamén vai a tocar en Ribeira ao largo deste verán el Lichis, que era cantante de La Cabra Mecánica, tamén, que é un dos artistas que vai a tocar. Entonces temos un cartel, además de todas as orquestas e demais que son necesarias para facer calquer tipo de festa en Galicia, temos un cartel no que primamos sobre todo a música en directo, enchufar os DJs está moi ben, sabemos que están de moda e hai que ter en conta as preferencias de todos os veciños, pero personalmente como goberno entendemos que potenciar a música e potenciar a cultura, e entonces apostamos por concertos en directo e con músicos de contrastada categoría. Que estructura ten o Concello de Ribeira? Sobre todo polo rural, hai comisións, axudas que se dan dentro do Concello, toma autoría da organización nalgúns casos o propio Concello, como é a estructura? Temos unha doble vertiente, o sea, por un lado están as comisións de festas que fan o traballo, o grueso do traballo. O Concello fai unha aportación de forma sistemática desde que entramos no goberno, vamos intentando aumentar esas cantidades que se lle aporta ás parroquias, e a maiores ao que son as parroquias que están ao lado do mar, que teñen unha relación directa con Portos de Galicia, e o Concello de Ribeira o que tramita solicitudes de permisos para poder levar a cabo as festas. De feito, agora en Ribeira temos un problema porque Portos de Galicia está poñendo paus un pouco nas rodas para a celebración das festas, onde viña sendo habitual, e agora mesmo non nos deixan por unha situación derivada de que din que é unha zona de alto uso portuario. Estamos traballando para ver se podemos desbloquear esta situación a través dun convenio con Portos para poder facer a festa como se fixo toda a vida. Hai un aliciente aí que non era moi habitual e que de repente saiu aí unha certa alarma. Pensa que se pode resolver? Sí, nós desde o goberno estamos traballando ca idea firme de que se van a celebrar as festas como se levan celebrando. Hai xente que ten máis de 60 e 70 anos en Ribeira, non ten memoria de que se fixera no outro lado. Iba a decir algo máis, Fernando? Iba a apuntar? Sí, que eu nas reunións pasadas que tuve cos responsables de Portos de Galicia, eu polo sector do mar son o primeiro en defendelos, dos pantaláns eses que
nós estamos dicindo que estes 2,5 metros ou 3 metros de entrada de pantalán van a estar totalmente libres, tanto medidos por min ou tamén pola policía local e máis polo GAI, que non vamos a deixar ao mar, que non poden salir ao mar. Nós somos responsables de que a xente vai ao mar, pero tamén gustaríanos que as festas do Porto se fixeran en Ribeira, como sempre. Seguramente que sí. Temos unha pregunta no Facebook Live. Como van as obras do Clube de Remo de Ribeira? Pois, agora, a mañán, antes de vir para aquí, ahora mismo acabo de vir para aquí, estou falando co capataz, e esperan que no mes de suyo, que entramos ahora, que estea casi o que é cerrado a obra. Non lista, pero pode estar cerrada casi. Non sei, polo que penso eu, que falando, este ano ten que dar lista. Antes de que remate o ano? Sí. Bueno, pois pregunta que nos mandaba seguramente algún veciño ou veciña da zona, porque decía, acabarán algún día. Levan xa tempo, concelleiro, estas obras? A ver, é unha obra que cando chegamos ao goberno estaba parada totalmente, estaba metida, como se di, usualmente metida nun caixón. Tuvemos que facer unha reformulación do proxecto, pois tiña algunhas ideas un tanto geniales e moi grandes que encarecían o proxecto dunha barbaridade, polo tanto simplificámolo e conseguimos sacar adiante a primeira parte, que é aprobar o proxecto e sacarlo adiante. E despois, bueno, nas catas, unha cousa que xa todo o mundo sabía é que eso é un recheo ganado ao mar, polo tanto, en canto se empezou a ondar, debaixo había auga, polo tanto, a obra retrasouse, porque hai que facer as cousas ben, non podemos facer unha obra na que se poña en risco a construción, polo tanto, de aí deriva un pouco o retraso todo. Bueno, pois aí quedan esas explicacións tamén, queda ese ointe que está seguindo este ano queda listo. Este ano queda listo, si Dios quer. Pois que queda nada, estamos a mitad de ano, se que quedan poucos meses tamén para que remate Ten que dar listo, sí ou sí, porque eses rapaces necesitan ir para aí a urgencia, que é unha prioridade moi importante para o Concello de Ribeira, que estean aí este ano. Sí, ademais esos rapaces que fan remo dentro de Ribeira non xa deron bastantes bandazos porque estaban en principio en Ribeira, se os mandou para Aguiño por unha situación de como estaba a lonxa de Ribeira, despois en Aguiño na situación como están non é a correcta, entonces ese é un edificio que é totalmente necesario, temos que acabar sí ou sí. Bueno, pois sí ou sí, vai ser unha realidade máis pronto que tarde este clube de remo en Ribeira. Falamos agora un chisquiño de turismo que un pode pensar que un área que, como ben apuntaba, pois non repercute en certa medida, pero ao final sí que acaba repercutindo, non? Sobre todo para a economía, para o comercio, para a restauración, para o que quere botar unha noite, 2 noites no Concello de Ribeira. Quen escolle Ribeira? Que oferta Ribeira e que público ten Ribeira? A parte de, se quere, falamos tamén de desestacionalizar o turismo e que non todo veña no verano. Sí. Non? Precisamente o traballar no turismo é a parte principal, tanto para a xente que está a favor como especialmente para a xente que está en contra, porque se se deixa o turismo a libre, acabamos tendo un turismo de unha calidad que non é a que queremos, porque probablemente veña xente que non sea o que lle guste a veciñanza, e entonces nos encontraríamos cun problema. Por lo tanto, traballar o turismo é a base para poder ofertar e decir, este é o tipo de turismo que nós queremos. Queremos un turismo familiar, un turismo que teña unha capacidade económica, que veña, consuma e que faga... Turismo galego, que veña de outras comunidades ou incluso de fora incluso de fora, non temos ningún problema por ningún tipo de fronteira, todo o mundo que veña a Ribeira é ben recibido. Ahora sí, o que queremos é eso, que sea xente que veña e faga consumo dentro de Ribeira, non queremos o que se di usualmente de unha persona que piden 2 vasos e unha Coca-Cola, senón que veñan, consuman, que vayan a comer, que vayan a cenar, e que despois, cando volvan, dentro do seu estrato, vendan Ribeira e digan aos seus coñecidos, aos seus amigos, que Ribeira teñen que coñecelo e volvan. Entón, para iso, facemos unha serie de actividades nas que estamos poñendo en valor todo Ribeira, desde a parte natural, empezamos traballando con un embaixador que é único que temos, como é Toñito de Poi, que temos unhas rutas, o camiño das mitos e lendas con el, que fai de guía, fai de guía por unha serie de zonas dentro de Ribeira, despois poñemos, entón, el vai explicando tanto a nosa historia como o que son os mitos e as lendas propias da nosa zona, que xa é algo moi galego e que vende moito para a xente de fora, e despois explica toda a nosa contorna, a propia ría, pois a creación
da Ría e das Pedras, que iso pode explicar o mellor o meu compañeiro de mar, xa teñen cada unha lenda detrás, a Forcadiña, toda esta serie de pedras, de por que teñen esos nomes, cal é a historia, porque claro, usualmente se levaba moito a mitoloxía detrás de todas estas cousas. E despois pois seguimos facendo ahora mismo tamén astronomía, estamos facendo para que veñan, fixemos outro día a primeira actividade de astronomía, unha actividade na que se fixo primeiro un taller, explicouselle a todos os asistentes, 60 personas que asistiron a facer unha observación, nenos desde os 7 e 8 anos, que ademais era impresionante o coñecemento que tiñan, hasta adultos de unha edade un tanto avanzada, non vamos a decir para non ofender a ninguén, estuvemos hasta 1:30 da mañán observando, cunha guía tamén Starlight que explicaba perfectamente todo o que nos estaba amosando e todo o que previamente había explicado dentro da actividade. E agora en breve empezamos a semana que ven un ciclo de cine mudo que chamamos o Camiño Mudo, donde vamos a proyectar 6 películas, vamos a levar un proyector portátil e unha pantalla ás praias de Ribeira para poñelas, vai ser nas praias, entonces vamos a poñer en valor tanto a localización, poñer esas praias que igual non son tan coñecidas, e despois poñer en valor tamén a cultura. Esas películas antiguas teñen todas, son dos anos 20, máis menos. Empezaremos con el chico, o chico de Charles Chaplin, en Sálvora, que vamos a facer unha viaxe con 2 lanchas que xa están totalmente agotadas. Duraron 12 horas, o que son as entradas para poder asistir. Entonces estamos conseguindo eso, unha boa aceptación por parte da xente de todo o que vamos propoñendo pouco a pouco. Que bueno, pois ímonos quedando sen tempo, pero penso que fixemos un repaso bastante generoso do moito que oferta Ribeira. Fernando, que ten aí algunha nota que sí, hai unha notiña que estou mirando aquí e non me podo ir sin dicilas, que me estaban dicindo. Tamén temos Cultumar, eses días que son das embarcacións tradicionales que temos en Ribeira, que son o 17, 18, 19 e 20 de xullo, que se cultumar as embarcacións tradicionales que van a estar no puerto de Ribeira, que vai a ser un evento precioso, embarcacións que veñen de todos os sitios de España e máis a partir de outros lados, para disfrutar toda a xente que se queda a chegar. E pois outra nota que me está chegando que non me podo ir sen presentar o que é o Gastromar de Ribeira. O Gastromar que é a mellor carta de presentación dos nosos produtos do mar. A gastronomía, o mar, turismo, que tamén vai a ser a ver que estou buscando aquí, o 22, o 23 e o 24 de agosto na Plaza de España de Ribeira. Vamos, que non saímos de Ribeira este verán. Xa me está achicando 18 de xullo, 27 de agosto, agora estas datas. Esas datas que non se poden deixar, porque hai que ir marcando a agenda eses días bonitos da gastronomía que temos en Ribeira, ese produto do mar, o noso puerto que temos que representar a Ribeira en todos os sitios de Galicia máis do mundo. Aproveitou cada minuto para comentar tamén. Ao máximo tamén habería que sumar a festa do pulpo, que sería o fin de semana siguiente, ese mismo día que temos Gastromar coinciden festas parroquiais en Palmeira, en Corrubedo, o sea, non paramos desde agora hasta que pase a patrona. Temos uns días moi intensos uns detrás do outro. Pois o quixemos coñecer en primeira persoa e darlle a conocer incluso con datas que se deron aquí en primicia, cousa que agradezo, concertos, actuacións variadas. Bueno, pois todos os camiños conducen a Ribeira, dende Santiago de Compostela, dende diferentes recunchos de Galicia, concellos limítrofes, moverse pola comarca que tamén está moi ben, bueno, pois todos aqueles que queiran festexar o bo tempo, o verán, a tradición, a gastronomía, penso que Ribeira ten moito que ofrecer. Fernando Abraldes e Fran Suárez Puerta, graciñas por achegarse por primeira vez, espero que de moitas, a este estudio e que nos atoparemos seguramente en algunha destas celebracións cos nosos micros e coas nosas cámaras para mostrar tamén o que sucede en Ribeira a través de a nosas seguidores, que son moitos afortunadamente. Graciñas por vir. Moitas gracias a vos. Estades invitados cando queirades vir a Ribeira. Pois ali nos achegaremos, non fai falta que insista moito. Graciñas aos dous, gracias. Seguimos adiante.